volcánico. Agora imos con este mural que será as partes do volcán. Un volcán é unha montaña moi grande pola que sae o magma, que son rochas fundidas, derretidas e moi quentes. Cono volcánico, lugar onde os materiais expulsados polo cráter se van acumulando. Cheminea é o conduto polo que a lava ascende á superficie. O cráter é a abertura que está no cime do volcán, polo que se expulsa a lava. Gases, cinzas e vapor de agua van cara ao ceo. Lava é o conxunto de materia que expulsa o volcán. Algúns volcáns famosos: Kilauea está en Hawái, Etna está en Sicilia, Italia, Vesubio está en Nápoles, Italia, Teide está en Tenerife, España. E agora imos simular unha erupción volcánica. Non é de evitar. Imos imitar como sería unha erupción. Para facelo necesitaremos un volcán, un pouco de bicarbonato sódico, xabón líquido, colorante alimentario